o feito de que o vocabulario relativo ás cousas elevadas da vida, ás institucións administrativas, etc., desaparecera da fala, é un feito que non oferece dúbida alguna. Entón, hai que repoñelo. Evidentemente, eu creo que se debe repoñer tendo en conta a situación dentro do sistema a que pertencemos e non tendo en conta outros sistemas que non son propiamente o noso, sin que isto quera significar que as linguas non estén suxeitas a moitas influencias. Pero nós, no século XIV, sofrimos o exilio, a decapitación da nosa aristocracia. Nos apoiamos a don Pedro I de Borgoña contra o seu irmán, don Enrique II de Trastámara. E fomos castigados. A maior parte da nobleza galega emigrou ou foi desposeída das súas terras, que foron entregadas a príncipes, a figuras principais, a nobres castellanos que trouxeron o castellano como lingua dos triunfadores. De maneira que así a aristocracia deixou de falar, ou polo menos de escrever en galego. E logo, cando na segunda mitade do século XVIII se produciu a gran revolución industrial, os galegos fomos incapaces de asumir esa revolución. E foron cataláns, riojanos, cameranos, maragatos, os que crearon a banca, o comercio, as conservas de peixe, etc. no noso país. Eses burgueses sustituíron a vella burguesía non ben desenvolvida no noso país. E entón tivemos unha etapa en que as clases superiores, aristocracia e burguesía, non falaban galego ou falaban raramente porque non eran galegas de origen. En cambio, en Cataluña non ocorreu nada disso. Houve unha burguesía que permaneceu sempre no país e que mantivo o idioma. Por eso, os escritores da Renaxanza catalana atoparon un sustrato sociolóxico que aquí nos falta e que é precisamente a orixe de todas as nosas dificultades.